máis veloz ca unha bala. Máis potente ca unha locomotora. Capaz de saltar os máis altos edificios. Olla, alá no ceo. É un paxaro. É un avión. É Superman. Superman, enviado de neno a Terra cando estoupou o seu afastado planeta Krypto. E agora disfrazado de Clark Kent, o tranquilo xornalista do Daily Planet loita pola verdade, pola xusticia e a liberdade con superpoderes nunca imaginados polos terrestres. A terrorífica Forza Fantasma.